apelido Paz non é, como moita xente cree, o antónimo de guerra, senón que procede do nome persoal Paio, que pola súa parte ven do grego Pelagios, que significaba mariño, home de mar. O nome de Paio foi moi frecuente na Idade Media, des que os musulmáns secuestraron probablemente en Tui un mozo que levaron a Córdoba e alí morreu mártir. É o único santo galego con culto en toda España, e en Galicia ten 40 parroquias. En castelán é Pelayo. Polo tanto, San Paio ou San Paio, ás veces escrito con Y, é un apelido indiscutiblemente galego que levan 2000 persoas de toda España. Se un paio galego morreu mártir en Córdoba, outro paio galego, Paio Gómez Chariño, foi o almirante que dirixiu en 1245 a frota que franqueou o Guadalquivir e permitiu a reconquista de Sevilla. Paio Gómez Chariño foi tamén poeta en galego e está enterrado na igrexa de San Francisco en Pontevedra. Paio abreviábase en Pai, lembremos, Pai da Cana, que aínda dá nome a unha rúa en Santiago de Compostela. Paio é palabra que o galego exportou ao castelán, que o escribe Paio. E para os xitanos, Paio é todo o que non é da súa etnia. De Paio, co sufixo patronímico «ed», que quere dicir fillo de, saiu o apelido Páez, como en castelán, de Pelayo, Peláez. De Páez, que levan 531 persoas maiormente da Galicia Oriental, saíron as variantes Pais, que levan 2400 da Galicia Occidental, e Paz, que levan 17.000 repartidas por todo o territorio. Páez, País e Paz significan, logo, o fillo de Paio. Ben falado. Tómase pola mañá acompañado dunhas galletas. Leite. Paxaro grande de cor negra. Corvo. Están aos lados da cabeza e serven para escoitar. Orellas. Usámolo para lavar as mans. Xabón. Ves como sabes? San Paio, con 40 parroquias, é o único santo galego con culto en toda España. Por iso, o apelido San Paio é un apelido galego que está presente en toda a Península Ibérica e en toda Iberoamérica. San Paio é un mosteiro de clausura en Compostela que pecha a Praza da Quintana e que a converte nun maravilloso diván no que sentarse a contemplar a catedral e a vida. San Paio é tamén unha importantísima ponte en Arcade na que a sociedade civil galega derrotou as tropas napoleónicas. Por iso ten 2 días santos en Galicia, o 8 de outubro e o 26 de xuño. E deste di o refrán: Día de San Xoán, sécalle a primeira raíz ao pan. Día de San Paio, sécalle a do lado. E día de San Pedro, sécalle a do medio. 24, 26 e 29 de xuño. Abur.